Ola a todos, sabedes que afortunadamente o equipo de Lalá continúa en activo intentando disfrutar e gozar da nosa música tradicional. Nos máis de 200 alalás que fixemos, tivemos de todo. Gaiteiros, acordeonistas, tocadores de trompa, mulleres que cantaban, tocadoras de pandeira. Pero a estas alturas da película xurdeunos unha cuestión. Quen é realmente o auténtico rei da festa? Quen é o que anima o torreiro? Xa sabemos que é unha pregunta completamente casi imposible de contestar, pero imos pensar e reflexionar sobre este tema esta noite. Para iso, temos de todo. Temos música, claro, temos unha carballeira, a de San Lourenzo, de Santiago de Compostela, e temos invitados. Por exemplo, gaiteiro solista, un gaiteiro que se enamorou da gaita cando era pequeniño, o gaiteiro Nubeiro, Raúl Galego. Temos un grupo de mulleres que herdaron as coplas das súas aboas e que tocan a pandeireta que dá gloria, as lajarteiras. Temos outro grupo que partiu da tradición, pero que, bueno, que foi incorporando pouco a pouco outros sons e que son todos veteranos, os Ardentía. Temos outro grupo que é pura festa, e se fai falta, ata eles mesmos organizan a procesión, son os Tanto Nos Ten. Un home tamén que nos arrola ca súa voz e ca súas melodías, Xavier Díaz, que ven ademais a acompañaro das adufeiras do Salitre. Esa é unha agrupación total que ven para cantar, facer música, charanga, gaita e o que faga falta, que son o fiadeiro. Así que sabedes, imos tocar todos os paus e decidiremos esta noite quen é o auténtico rei da festa. E quen o decide? Vos, claro, como sempre. Aí vos vai a despedida, despedida de repente. Miña nai non me criou para divertir a xente, para divertir a xente. Ai alelo, ai ala. Parveache, rapaz. Iso son che cousas dos recortes. Oi! Cando cheiro mar na terra, xa entrou o saloeiro. Loitaremos entre néboas neste mundo trapalleiro, neste mundo trapalleiro. Ai alelo, ai ala. Loita, loita. Agárrate, Harry. As mareas van e veñen, a según lle vai o vento. O que nunca cambiará son os nosos sentimentos, son os nosos sentimentos. Ai alelo, ai ala. Coa que está caendo. Todo segue moi nubrado, non sabremos cando chove. Caerá moito máis forte, xa non queda quen se molle, xa non queda quen se molle. Ai alelo, ai ala. Empezamos forte, xa vedes, e empezamos ademais do revés. Empezamos con a despedida, por qué? Porque as nosas
cancións sempre teñen repercusión social, entonces como isto é o mundo ao revés e non estamos de acordo con nada, nós empezamos do revés, despedindo. E por aquí los recortes tamén, que dixemos, vamos a facer un tema en que nos recorten xa directamente unha copliña e pa casa xa. Bueno, pois sabedes que o reto do programa de hoxe é difícil descubrir quen é o auténtico rei da festa, quen é o grupo ou intérprete que move máis o torreiro. A ver, quen é o rei da festa? Quen é o que te move a ti, por exemplo? O que move a min é a festa, iso é o principal, xa. E atrás da festa vai as ganas de facer, divertir a xente e transmitir co noso facer que abaixo o público non pare. Para min iso é transmitir a festa. Pero Manuel, a ver, Manuel, por exemplo, cando pousa a gaita e non está arriba cos tanto nos ten e ten que ir ao torreiro, quen é o que o fai bailar, quen é o que o fai mover? Quen fai mover? A mí, sobre todo, a música tradicional. Que é o que me tira en todos os aspectos da miña vida. O sea, é unha cuestión xa vital. Pero eu estou vos pedindo que vos molledes. Que quen é o rei da festa? Que se os gaiteiros, os acordeonistas, as charangas, os bailadores, as cantareiras, as pandereteiras, tocadores de trompa, tocadores de filarmónica. O rei da festa son os complementos xuntos chamado tanto nos ten, teño clarísimo, vamos. Non queda nada que dicir tamén. Claro, me acabo de decir eu. Total, ao final tanto vos ten, non? A cousa como é. Tanto nos ten, pero non nos ten tanto. Con mensaje social mandámolo. Alguén me dixo por aí que vos contrataban moito para pechar festas. Por algo será? Porque somos o rei da festa. Entón, tócanos ao final. Credes que algún día volveremos a estas festas, a estar nunha carballeira, con grupos como vos, ou con gaiteiros, ou con bandereteiras, que as festas non precisen, e non digo que teña nada de malo que precisen, pero digo, se en algún momento podremos volver a festas que xa non necesiten grandes palcos, nin grandes historias, un pouco que era antes. A ver, a velas, efectivamente, algunha queda. Pero, dende logo, que son as festas donde están tipo orquesta, non temos cabida de momento. É difícil, é complicado. Pois a xente con vos baila, Josiño. Baila, pero depois volvemos ao de sempre. Hai a especulación musical que o que valen son os cartos, non que fajas. Entonces, falas duns números que co que cobra unha orquesta facemos nós 10 festivales dos nosos. Pero como todo, falta transmisión para fora e como os programas tamén, para nós alalá é ouro, porque quen se molla nun medio público transmitindo que é noso, que é o que é de verdade noso, vos e pouco as cousas máis, por eso é un orgullo. Ai, que riquiño é, ainda por riba, que riquiño. Veña que vai boa. A vida do mariñeiro non ten nada que envexar. 3 días botan en terra e 28 no mar. E 28 no mar, e 28 no mar. A vida do mariñeiro non ten nada que envexar. Pasa po baile, morena. Nas dorniñas saen os mariñeiros do son, levan o demo metido na volta do pantalón. Na volta do pantalón, na volta do pantalón. Cando nas dorniñas saen os mariñeiros do son. Dalle volta a rona. De Ribeira que vas a por todo son, ten coidado coas vasoñas, non perdalo teu timón. Non perdalo teu timón, non perdalo teu timón. Mariñeiro de Ribeira que vas a por todo son.
cases cun ferreiro que é moi malo de lavar. Cásate cun mariñeiro que ben lavado do mar. Que ben lavado do mar, que ben lavado do mar. Non te cases cun ferreiro que é moi malo de lavar. Casa, casa. Así dan a despedida os mariñeiros do son, escorrentando os demos nas covas do Ponforrón. Nas covas do Ponforrón, nas covas do Ponforrón. Así dan a despedida os mariñeiros do son. Estábamos comentando antes de empezar o programa que, claro, definir quen é o rei da festa, teríamos que decidir primeiro en que momento, porque isto foi cambiando, non? Claro, isto... A ver, a nosa cultura ten máis de 1000 anos de historia. Non vou dicir 2000 porque me pasaría un pouco de longo. En ese período, pues, todo foi cambiando, todo foi evolucionando. Pero... Gaiteiros tamén tuvestes a vosa época gloriosa, non sei, principios do século XX... No, a época máis gloriosa foi na Alta Edad Media. Digo, na Baixa Edad Media, perdón. Foi a época máis gloriosa, que estaban os gaiteiros hasta eran anxos, que os poñían nas catedrais, nas igrexas, en todos os sitios. Despois xa no Renacemento empezaron a ser demos. Iba a dicir, pasastes de anxos, a ver? Sí, como nada. Entón, aí en esa época, eu creo que un pouco o rei do mambo xa eran os gaiteiros. Pero, efectivamente, as referencias máis próximas que temos, no século XIX, en todo o século XX, referencias literarias moitas veces, pero tamén de comentarios de xente maior que son agora moi maiores, pero que no seu tempo era a mocidade. Oi, o gaiteiro, mi madriña, como ser aquelas mulleriñas. Mira, eu acórdome en algunhas alboradas ir polas casas e salían con a cariña de que alegría, poñan, mira, a festa... Claro, gústame porque nos xuntamos todos, pero eu a única festa que vexo é a que me pasa pola porta. E me recorda aqueles tempos mozos donde o gaiteiro ali tan arrogante se poñe, bueno, era o máis chulo que había. En esta época, hasta hai relativamente pouco, era o gaiteiro. gaiteiro efectivamente foi o rei da festa durante moito tempo, non sei a día de hoxe, si é certo que houve tamén unha época na que viñeron os acordeonistas, desplazaron un pouquiño os gaiteiros, e mesmo diría que nos anos 60, 70 había case un pouco de vergoña
de ser gaiteiro. A min algún que me confosou. Había bastante. A min na miña casa, cando se enteraron que quería ser gaiteiro, a miña nai dixo, os gaiteiros, claro, andaban a pedir. Estaba tan degradado o tema. Bueno, de feito, aos rapaces hasta aí moi pouco tempo e agora volve tamén a pasar. Se lles prohibía falar en galego porque era unha vergoña. Ser do país era unha vergoña. Entonces, que máis representou sempre o noso mundo, a nosa cultura? Pois na música, a gaita. Entonces, si ser galego é unha vergoña, o gaiteiro é, vamos, o máis ínfimo de todo. Pero de todas formas, seguiron, afortunadamente, non? Seguiuse existindo. Máis en precario, menos, seguiuse existindo. Houve gaiteiros en esa época, nos anos 60, 70, que alcanzaron pois, unhas cotas de prestixio importante. Desa época, eu conocín a era un gran gaiteiro, ele era da zona de Porto Marín, foi vivir para a Coruña. Casou cunha moza preciosa, ainda hoxe é unha muller guapa, a mellor, decían ali os veciños, a mellor do Val de Loureda. A levou Leonardo. Marina ainda, bueno, hoxe está, bueno, pletórica, ten moitas soidades, porque o Leonardo deixounos xa, non dil vai. E era iso. A moita xente pregunta, pero como esta muller casou con ese home e tal? Non é que fose feo, ni moito menos, pero é un home máis ben normal. E cando escoitaron, dicían, carallo, xa sabemos. Casou porque era gaiteiro. Raúl Galego, claro, por algo din que os gaiteiros poden ser os reis da festa, como non, pero tamén poden ser elas, ou non, Marta? Por suposto que podemos ser, e somos moitas veces. Ai, ti que dis, Tamara? Home, que vou dicir? Por suposto, vamos. As vosas reiñas da festa seguro que son aquelas mulleres das que aprendestes, das que recollestes, ou non? Home, a esas tiñan algo que xa non temos nós tampouco, que era que o mamaron dende pequenas e facían a festa co que tuveran e que lle podías pedir, dúas panderetas e tiñas festa para toda a noite. E cando dices, por exemplo, por poñer un exemplo, a garjamala,
Mullerazas as de Jarjamala, As historias que teñen esas mulleres de Jarjamala. Tocades con elas, como é ese encontro entre as pandereteiras novas e as pandereteiras máis maiores? Bueno, pois Jarjamala para nós é un sitio de referencia como para todos os pandereteiros e pandereteiras de Galicia e de ali saliu a nosa Jarjamala que me parece que abre o disco ou é a segunda peza e para nós Jarjamala é un sitio especial e as mulleres de Jarjamala son mulleres bravas como ningunha, vamos. Cada vez máis, afortunadamente, fanse festas dedicadas á música tradicional ou á música folk e van estas pandereteras máis maiores que se integraron perfectamente. Ou nos integramos nos con elas, que sí, a verdad que, bueno, é un placer. Eu recordo aínda este ano, o último Serán da Ermida, que houve pouquiña xente, porque, bueno, cada vez hai máis historias, estamos cunha vida un pouco axitada e tal, non podemos ir a todos os sitios que queremos. E estaban pouquiñas, e entre elas tamén algunhas de Loito, outras non estaban, entón as que quedaban non querían cantar. Bueno, pois subimos ali todos, cantamos con elas, e, bueno, dominaron elas, evidentemente, aí non tiñamos nada que facer, pero pasamos unha noite do máis agradable. Por qué? Gracias a elas. Cando hai que botar un punto, sábenos todos.
Están en forma, parece que, ai non, que me doi aquí, que me doi ali, pero pois polas a bailar danche 20 voltas. Nada, fans as maulas, pero nada, iso é enerxía pura, iso salelles de dentro, do máis adentro posible. Para donde caminamos, para donde caminamos, pra parroquia de Anxerice, ay, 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 qué buena tierra.
Que ben cantan as lagarteiras, Maravilla. Que vamos a decir, son paisanas. Ahora, di ti, que por moi ben que toque unha pandereteira, por moi ben que toque un gaiteiro, se non hai bailadores na festa, tampouco hai festa. É como con man e pan secas, igual. Ti que dis, Miguel? O meu, eu empecé como gaiteiro, despois me pasei a percusión e despois aprobei baile e me quedei con baile. Eu creo que baile somos os que lle damos vida á música, os que interpretamos realmente a música con todo o corpo. Como se estila o baile agora? A ver. Eu creo que agora estamos nunha etapa como de fusión. Eu creo que lle debemos moito á sección femenina en canto ao concepto de espectáculo que tiñan eles e lle debemos moitísimo aos informantes, a xente da aldea, os que de verdade sabían bailar de forma natural. Entón, nos facemos unha mistura tal, botamos os puntos que aprendimos dos vellos, pero a estética moitas veces, así, todos uniformados, todos vestiditos igual, líneas tirando a perfectas, somos un pouco... E cando vos xuntades cos bailadores vellos, que pasa, Adrao? Como é esa xuntoiro a eles? Gustalle? Eu creo que sí que disfrutan moito vendo vos bailar os novos e intentando copialos, non? Sobre todo a sensación de que se sinten escoitados despois de moito tempo de silencio, e esa reverencia que sentimos nos cara a eles e o querer aprender, dalles un lugar na festa que, xusto ao final da súa vida, creo que se sinten no dereito que posúen por coñecemento. Ora, eu perdonademos bailadores novos, pero eu creo que non tendes o jarbo que tiñan os dantes, Bueno, mudan os xeitos, pero o resultado sempre é o mesmo. Tamén hai que esperar a que nos cheguemos a esa edad, non? Que non estás sendo moi xusta, non? Tamén é certo, igual cando cheguedes ás vedas estabes liberados completamente e toleados nos atados. Ay, en verdillo entrando, ay, me va cubriendo un velo. Ay, quiero entrar y no me dejan, ay, quiero salir y no puedo, ay, quiero salir y no puedo, ay, a la la, ay, a la la.
Ai, ahora que a puseches, ai, coa barriga redonda. Ai, ollar de casar con ela, ai, ollar de volver a honra. Ai, ollar de volver a honra. Ai, a la la, ai, a la la. Ei, baila mudarón! Ai, a la la la, ai, a la la, ai, a la la la, ai, a la, ai, a la la, ai, a la la. Ai, queroche ben, queridinho, ai, queroche ben, non hai duda. Ai, habémonos de enterrare, ai, xuntos nunha sepultura. Ai, xuntos nunha sepultura. Ai, a la la, ai, a la la. Ai, a la la la, ai, a la la, ai, a la la la, ai, a la, ai, a la la la, ai, a la la. Ai, gracia teño, ai, gracia me quedo una casa. Ai, gracia para ti, meniño, ai, gracia para ti, rapaza. Ai, gracia para ti, rapaza. Ai, a la la, ai, a la Ai, a la la la, ai, a la la, ai, a la la la, ai, a la, ai, a la la la, ai, a la Bueno, na que non nos virades, estábamos aquí botando unha peza Xavier Díaz a mesa, o Kiko agarrado de verdulla. Te gustache máis o agarrado ou o suelto? Eu son de agarrados, porque o suelto, cando era novo, bailaba moito o suelto, pero agora xa peino unhas canas e prefiro agarrarme. Que vas peinar, o? A ver, a Xavier gusta de bailar, que o sabemos, pero o que máis lle gusta no mundo, dixo eu, polo menos unha das cousas que máis lle gusta, é cantar. E según súa nai e máis eu, é o home que ten a voz máis bonita do mundo. Mamá di que sí, pero... Eu tamén che Ti digo. tamén? Non son eu o tipo máis indicado para decir se o fago ben ou mal. O sea, que sí que é certo que me gusta moitísimo e que forma parte do meu día a día. E onde che ven? Por que empezache a cantar? Pois tamén foi por aí, por ese vínculo coa música popular e coa música tradicional. Como che digo, eu vivía na Coruña, ali tomei contacto con Xacarandaina, con Quique Peón, andaba Mercedes Peón tamén por ali, bueno, un feixe de amigos que máis aló de cando estábamos no palco, cando nos baixábamos, seguíamos cantando e cantando e cantando e cantando. De feito, no terceiro disco que sae xa, para dentro dunhas semanas, para outubro, volves, como decías ti en algún momento, á terra, non? A buscar, a remexer entre pandeiros, pandeiretas, adufes. Sí, pareceme moi importante. Ademais, creo que nomeadamente os pandeiros, os adufes e as pandeiretas e eu creo que necesitan resituarse un pouco no mapa dos instrumentos da música popular, non? Houve, por exemplo, un auxe grandísimo da zanfona, a gaita está estandarizada, popularizada, a pandeireta mesmo tamén, non? Pero, en cambio, creo que o pandeiro cuadrado, que foi un instrumento tremendamente importante no noso folclore durante moito tempo e que foi de algún xeito barrido precisamente pola pandeireta, porque é un instrumento, bueno, moi poderoso, moi sintético e demais, pois creo que deberamos facer un esforzo en darlle un empuxón, sabes, e resituar un pouco. Entón, estou con estas mozas adufando, tocando adufe. Bueno, hai algunha peza que a tocan con percusión corporal? Sí, un videoclip que fixestes sí, sobre unha cantiga da montaña e elas fan percusión corporal. Sí, é unha historia así un pouco curiosa. Antes contábache fora de micro que o alalá ten... Ah, no, pero vasmo contar agora. Vasmo contar agora que ten que ver o alalá con esa peza. Hai unha curiosidade coa peza. Bueno, supoño que os seredes, pero se non os sodes eu tamén o digo,
conscientes de que todo o traballo que levades facendo durante estes anos de documentación ten un valor que cada ano que pase nos daremos todos conta de que é incalculable. Así que, bueno, eu son seareiro do Alalá. Pagámosles a todos para que o digan. Espero que queden moitos anos do Alalá, porque é moi necesario seguir facendo documentación sobre iso. Entón, nun dos programas que fixestes, en concreto, dos Ancares, vinte ali entrevistando nunha taberna a un home que cantaba unhas tonadas, cantou unha moliñeira con unha pandeira que tocaba unha muller e tal. E ali cantou un tema que se chamaba Cantiga da Montaña e me pareceu precioso, precioso, precioso. Así que collei un acordeón, anduve xogando durante uns días co tema, despois veo a percusión corporal, despois unhas melodías con violín e, bueno, e aí está, e estou moi contento dese tema, así que moitas gracias ao Alalá. No, gracias a ti por traernos, e además é un tema que o deixou precioso. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non che podo dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar. Cartas pola lúa, saudades polas estrelas do céu, memorias que te regales. Polo sol mandoche cartas, pola lúa, saudades.
Cristóbal, Ardentía tamén nacestes coa ilusión, co obxectivo, coas ganas de facer festa, basicamente, non? Basicamente, dende hai 25 anos, nos juntamos para facer festa nos torreiros. É o que facemos, música cantada, rumbas, pasodobles, animando a xente que baile, é o que nos gusta facer, é o que facemos. Cando empezou Ardentía, empezastes a introducir sonoridades distintas, a cantar, instrumentos. Bueno, pois había quen dicía, bueno, a ver, isto xa tradicional non é, isto non sei como será. Sí, bueno, nos sempre decimos que nos facemos música galega, non? Música galega a podes facer con moitos instrumentos. Que é máis galego? Un grupo que toca gaitas e rock ou un grupo de música tradicional recollida nas aldeas que toca cunha guitarra. Nos pensamos que a música galega é a esencia, a melodía, as armonías que ten e por iso nos pensamos que somos un grupo de música galega independientemente de que de vez en cando utilicemos un instrumento un pouco non tradicional, non?
Que cambiaron nestes 25 anos? Luis, ti como ves? Porque, bueno, eras daqueles exército de rapaces que foron a buscar polas aldeas a recoller. 25 anos despois, miras atrás e como ves? Fixémolo ben? Non o fixemos ben? Home, eu creo que sí, que o que se fixo a veces con máis corazón que con medios, pero realmente eu creo que temos bastante traballo feito na recuperación do noso folclore oral e material. Creo que deberíamos de poñelo en valor. Agora haberá moitas xeracións que terán que valerse do que fixermos os cando vamos polos camiños, pero aínda queda moito que recoller, aínda se poden facer moitos alalás de ir a buscar a xente maior que sigue cantando. Pois se queda por recoller, nos encantados, e vos tamén de seguir recollendo. Temos un poquinho máis de orgullo agora que hai 25 anos do noso, non? Home, 25 anos, ti sabes que o gaitero casi era un músico apestado, en moitos sitios, esa historia de que están sempre desafinados, daquela moitas veces iban mal vestidos, agora iso cambiou, mudou totalmente, os gaiteros normalmente, os grupos de música tradicional, xa se lles trata como un grupo con toda a decencia que ten que ter, e ademais moita xente xa aprecia os grupos que antes tampouco os apreciaba porque tampouco os coñecía, non? Este lambonciño que inda agora entrou, este lambonciño que inda agora entrou, deixalo bailar que inda non bailou, deixalo bailar que inda non bailou. E o verde laranxa, o verde limón, o verde laranxa, o verde limón, ora furta, furta que te la ocasión, ora se non furtas ficarás lambón. E o lambón, lambón, o lambón das ervas, o lambón, lambón, o lambón das ervas, tes unha parella e nunha conserva, tes unha parella e nunha conserva. Este lambonciño que inda agora entrou, este lambonciño que inda agora entrou, deixalo bailar que inda non bailou, deixalo bailar que inda non bailou. O verde laranxa e o verde limón, e o verde laranxa e o verde limón, ora furta, furta que te la ocasión, ora se non furtas ficarás lambón. O lambón, lambón, o lambón das ervas, o lambón, lambón, o lambón das ervas, tes unha parella e non a conservas, tes unha parella e non a conserva. Este lambonciño que inda agora entrou, este lambonciño que inda agora entrou, deixalo bailar que inda non bailou, deixalo bailar que inda non bailou. E o verde laranxa e o verde limón, e o verde laranxa e o verde limón, ora furta, furta que te la ocasión, ora se non furtas ficarás lambón. O lambón, lambón, o lambón das ervas, o lambón, lambón, o lambón das ervas, tes unha parella e nunha conservas, tes unha parella e nunha conservas.
Este lambonciño que inda agora entrou, este lambonciño que inda agora entrou, déixalo bailar que inda non bailou, déixalo bailar que inda non bailou. E o verde laranxa e o verde limón, o verde laranxa e o verde limón, ora furta, furta que te la ocasión, ora se non furtas ficarás lambón. E o lambón, lambón, o lambón das ervas, o lambón, lambón, o lambón das ervas, tes unha parella e nunha conserva, tes unha parella e nunha conserva. Ai, antes de que vos vayades, de todos os compañeros que están hoxe na festa, tendes que elixir un como rei da festa. Temos que coroar a un que non sexa os tanto nos ten. Pois, sin duda, o gaiteiro Nubeiro, que ven sendo Raúl Galego. Primeiro voto para Raúl. Raúl Galego, sí. 2 votos para o gaiteiro Nubeiro. A ver como se nos pon a noite. Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas chaquetas e panos para miña Manuela, para miña Manuela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Viva quien sabe querer, viva quien sabe querer, viva que no mundo pasa penas por unha muller, penas por unha muller. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Penedos de pasarelas, penedos de pasarelas, cando vos vexo penedos, suspiro de amor por ela, suspiro de amor por ela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Dende lira vesio noia, dende lira vesio noia, vesio monte de miñarzos, vesio unha Nosa Señora, vesio unha Nosa Señora. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. E dos que están hoxe, se ti tes que coronar a un como rei da festa, que lle poñemos a coroa? Ai, a min encántame tanto nos té, que son os folieiros de moita leche. Son pura festa. Bueno, que son nervio total, son fenómenos. Veña que vamos para Redondela. Poña moita atención, o asunto trae tela, lo que me pasou a min na feira de Redondela. O
momento foi bonito, puntual foi o señor, e o primeiro que fixo darme un vaso de licor. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, manchei o fusiño. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, perdí o sentido. Eu son mariñeiro probe, con nerviosa jarro vaso, prometoche canto teño e ti non me far nin caso. Ti prometes todo xunto, deberías ir despacio, porque todo canto das e pensando no palacio. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, manchei o fusiño. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, perdí o sentido. Eu todo canto pido e de un o meu corazón. Hai ti falas de palacio e non chegas a galpón. Tanto beber e beber, o sentido xa perdeches, buscas o mesmo que a todos, vaite por onde viñeches. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, manchei o fusiño. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, perdí o sentido. Ti tranquila. Que remate esta historia. Acabachesme co amor, non quero saber de ti, namoreime do licor. Os homes todos iguais, e con esto me despido, conseguindo o que queren, acabou o prometido. Un pouco de viño, bebí, manchei o fusiño. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, perdí o sentido. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, manchei o fusiño. Un pouco de licor, un pouco de viño, bebí, perdí o sentido. Chegados a este punto, pregunta complicada. Quen é o auténtico rei da festa, Cristóbal? Ou que non foi ou que non é agora? Bueno, que non foi sempre o gaiteiro, non? Os grupos de gaitas. Agora hai moito grupo folk ou de música tradicional que pensamos que, sigue un pouco esa tendencia de animar a festa, non? Ti que dis, Luís? Eu penso que a reina da festa en Galicia sempre foi a pandeireta e sempre o será. Aí queda eso. E dos que están hoxe aquí, señores, toca votar. Chega o momento da votación, temos que elixir o rei da festa, desta festa que montamos hoxe os Dalalá. Luís, ti a quen escolles? Home, eu teño claro, acabo de decir que a reina da festa son as pandeiretas, así que as lagarteiras, que o fan de maravilla, e eu como son bailador, a min como me gusta que elas bailen cando nos tocamos, gústame bailar o son das pandeiretas, sempre. Reis e raíñas, ti que dis, Cristóbal? Bueno, eu vou tirar un pouco máis polos grupos de música tradicional, entón, direi tanto nos ten para animar ese tipo de grupos que fan festa, non? Pois moitas gracias aos dous. Viñastes para tocar e para bailar, así que veña a tocar e a bailar. Gracias. Aí vamos.
difícil o temos desde logo, para elixir o rei da festa. Un home que cante ben, Luís Prego, eso anima calquera cousa, non? Bueno, e máis Xavier, que ten unha voz moi especial, moi particular, e que a leva pa onde quere, non? A pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra que está no medio do mar, que está no medio do mar. Ai la lelo, ai la la. Ten zapatiños de brilo, Nosa Señora da Barca. Ten zapatiños de brilo, que llos trouxo un mariñeiro que andivo na mar perdido, que andivo na mar perdido. Ai la lelo, ai la la. Nosa Señora valeime, Nosa Señora da Barca, Nosa Señora valeime, que estou no medio do mare, non hai barqueiro que reme, non hai barqueiro que reme. Ai la lelo, ai la la. Dicíamos ao principio do programa, plantexándonos unha pregunta moi difícil de saber quen é o auténtico rei da festa, a ver, quen move máis o torreiro, quen nos fai bailar, quen nos fai cantar. E claro, aí os gaiteiros, os músicos, as charangas, as pandereteiras, pero o de cantar sempre animou unha festa. Unha xuntanza sin cantar non é festa. Sí, ademais eu son dos que cree que, bueno, o principio de todo, e durante moito tempo, os bailes maiormente se facían con xente que cantaba e se acompañaba simplemente dunha pandeireta ou dunha dufe ou dunha pandeira, ou de elementos tremendamente humildes, simples, sintéticos ao mesmo tempo, e a min sempre me pareceu maravilloso que dúas mulleres foran capaces de manter un baile en calquera sitio, sabes? Eso me parece máxico, non? Mirando un pouco de cara ao futuro, crees que seguiremos cantando pezas tradicionais ou que isto se vai a ir perdendo, as cantigas van a seguir, a xente nova canta? Sí, hai moita xente nova que canta. O que sí que creo mellor é que deberamos repensar cal é o lugar que deberamos ocupar dentro deste todo que se chama o noso país, non? E o mellor deberamos de ocupar un espazo un pelín máis importante, non? A música popular, que moitas veces está aí, bueno, pois, unha amiguiña formando parte do costumbrismo que está aí, bueno, que está aí, pero que creo que toda a sociedade en xeral e todo o país en xeral debera estar moito máis orgulloso e máis contento de, bueno, pues de termos un acervo e un patrimonio
tan grande e tanta xente ademais disfrutando, non? Así que, bueno, diso se trata, non? Cal dos teus compañeiros do programa de hoxe nomearías ti como o rei da festa? Do resto de compañeiros. Sí. Que A ver, recordoche Raúl Galego, Sí, Fiadeiro, Ardentías, Lajarteiras... Vale, pois eu voume quedar coas lajarteiras precisamente por eso que che contaba antes, sabes? Porque ademais, bueno, me parece que o rapaz que as leva está facendo un traballo excepcional, creo que elas son un grupo moi importante de pandereteiras do país que están facendo un curre precioso e que son moi novas e iso quere decir que nos quedan moitos anos de maravilla. Pois Lajarteiras, para raíñas da festa. Para tierras extranjeras, donde no te vea yo, donde no te vea yo. Para tierras extranjeras. La Virgen la Magdalena ha de ser niña madriña, ha de ser niña madriña, y me de cantar el logro. Vamos a San Miguel Helena, que son todas labradoras, que son todas labradoras. Vamos a San Miguel Helena. Queremos nosotros nos hay, cativos no nos queremos, cativos no nos queremos. Ay, a la la, ay, a la la. Eu cansei na cola do hotel, un maletón de baeta y una saya de picote. Ay, a la la, ay, a la, ay, a la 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 Son de muras, muralanas, son de muros, son donde me da gana. Ay, a la la, ay, a la, ay, a la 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 de 25 parroquias vinieron mozas a hiela. Ay, a la la, ay, a la, ay, a la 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 Estudiantes para cura, saliste escapadores. Ay, a la la, ay, a la, ay, a la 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 la.
Bueno, e se non falamos de pandeireteiras, señoritas, a quen dirixiríades vos como reis ou reiñas da festa? Por unha parte, te digo que un gaiteiro dos de antes tamén, pero deses de antes que lle dan así ese xeito que solo con escoitalos se te moven as pernas, pois eses tamén animan moito. E despois de grupos, que vou a decir, que os estou aquí con las jarteiras de corazón, pero estou co fiadeiro tamén, e o grupo do fiadeiro... Entón, digamos, que si Tamara tivera que elixir o rei da festa, diría un gaiteiro, pero se tivera que elixir o rei da festa desta tarde... Saquen, bueno, las jarteiras e o fiadeiro, por suposto. Marta, se tivera que elixir o rei en xeral, quen sería? O rei en xeral serían as pandereteiras, sí. Esta Marta. Sin dúbida. E a raíña de hoxe, ou os reis? Os reis de hoxe serían tanto nos ten. Os meus compañeiros de corazón serían os reis, sin dúbida. Xa así para rematar, quen é o rei da festa? A ver, acordeonistas, gaiteiros, bailadores, cantadeiras, tocadoras de pandeiro, non sei quen. Eu vou a dicir que os gaiteiros, porque veño dese mundo, e teño ese cariño especial. Meu pai é gaiteiro, foi profesor de gaita, teño moitísimos amigos gaiteiros, pero hoxe vou a escoller as pandereteiras que acabamos de ver, as lagarteiras. Das lagarteiras que están triunfando. E ti que dis, Adrao? Eu son de pandereteiras totalmente, con todo respeto aos gaiteiros, pero tampouco me queda outra que me pejan na casa, pero as pandereteiras sobre todo. As lagarteiras son, dende logo, do mellor que temos no país. A ver se vai ser que en vez de rei da festa temos raíñas da festa, que tamén, por que non?